Benvidas e benvidos a outra conversa máis de Orgullo Galego. Xa levamos máis de 100 conversas e nada, Sara, a verdade que xa levaba unhas semanas sen facer estes directos, non? Que o que buscamos un poquinho pois, é poder aportar máis coñecemento e máis formación non? Sobre distintas cuestións e ámbitos da nosa cultura do noso país. Como digo sempre, todas as conversas temos subidas na nosa canle de YouTube e tamén en formato podcast no noso iVoox e no noso Spotify, e ali podedes ver todas e podedes ver tamén, por suposto, esta conversa, pois, se non podedes estar hoxe, teredela xa subida mañá. Como digo, hoxe unha conversa un pouco distinta ás que levamos facendo neste comezo de ano, vamos a coñecer un deses recunchos que son a Serra do Xurés, non? E para iso contamos pois, cunha persoa especialista no seu patrimonio, na súa historia, na súa actualidade, digamos. Temos connosco hoxe a David Pérez, que é arqueólogo, etnógrafo, especialista en xestión do patrimonio cultural, escribiu libros e diferentes artigos sobre a historia de Galicia, os foxos e lobo e a etnografía no noroeste peninsular. Como el mesmo di, amosas especialmente entusiasmado, non? O seu patrimonio, a súa tarefa máis salvaxes, e, por tanto, hoxe diso vamos a falar con el, non? De patrimonio, de historia, de memoria histórica, un pouco esa situación do Xurés, da cuestión dos eólicos e moitísimos temas máis. Vamos a darlle paso e vamos a iniciar esta conversa, lembrando tamén que se queredes facer algunha pregunta, podedes deixala polo chat. Moi boas. Hola, boas tardes. Bueno, antes de nada, darche a benvida a estas conversas de Orgullo Galego e tamén, bueno, agradecerche que esteas hoxe aquí pois, para falar un poquinho deste tema que é a Serra do Xurés. Moi ben. Nada, o que comentaba antes, vou ir facéndoche unha serie de preguntas, non? Pero a xente que está xa en directo, non? Pois, se ao longo da conversa quere deixar algo, pode deixarlo no chat e irei metendo. Entón, un pouco, pois, para ir comezando, non? Ti és arqueólogo, és etnógrafo, non? Entón, sí, un pouco para coñecerte un pouco máis, quería preguntarte, pois, como xordeu non o interese, pois, por traballar con todo relacionado, non? Co patrimonio. Bueno, pois, a ver, bueno, eu estudiei Historia en Ourense, e logo especialiceime en Santiago en Arqueoloxía, en Xestión e Avaliación do Patrimonio Cultural. Un pouco gustábame tal, pero a nivel que iba estudiando coincidiu tamén que se creou aquí na comarca nosa unha asociación de montaña que se chama Arnau, na que se involucrou xente moi interesada no patrimonio do Xurés, sobre todo no patrimonio cultural e natural, non? Entonces era cada fin de semana casi salir a facer salidas, excursións para ver algo diferente, para ver un faxo do lobo, para ver un muiño, para ver unha mámoa, para ver algo singular do que nos falaban os vellos ou preguntando. Bueno, a partir de aí foi xurdindo unha gran vocación por todo o patrimonio tanto natural como cultural relacionado co Xurés llerés. Eu sempre falo do Xurés como internacional, non? Como galego-portugués, porque a montaña non ten fronteiras. E a partir de aí xurdiu ese gran interés e fun recopilando datos e tamén a miña profesión encamiñouse cara a arqueoloxía e a recuperación do patrimonio e puden traballar en moitos proxectos polo país adiante nese ámbito, pero tamén en algúns interesantes no Xurés, dos que podemos falar despois se é de interés. Ademais... Entonces, bueno, solo para rematar, en Arnau, na asociación, estaban, sobre todo, os meus mentores, que eran Xavier e Ramón, os que lle debo un gran agradecemento porque foron os que de algún xeito me meteron todo ese gusanillo do patrimonio natural e cultural da serra. Hai desa zona, non?
digamos que todo que o xurés, bueno, a baixa línea, non? Tamén morreu ali un dos maiores etnógrafos, non? Da historia de Galiza, non? Sí. Saquín Lorenzo Xocas, que entón quería preguntarche un pouco pois como se de algún xeito tamén influiu en ti todo o seu saber, todo o seu traballo, non? E tamén un pouco pois coñecer a túa opinión sobre que papel tivo el a respecto pois do que era a visibilización e da posta en valor do patrimonio galego, pero tamén do patrimonio desa zona, non? A ver, no seu momento pouca, porque non se lle daba interés foi collendo magnitude co paso do tempo, non? E eu é certo tamén que gracias á revista Nós seguín moito a Xocas e a Cuevillas, porque tanto Cuevillas como Xocas fixeron un gran traballo na nosa zona de catalogación de xacementos, excavacións, entón para min eran en certo modo referencias, tanto Cuevillas que coñecín da man do meu gran mestre que é o profesor José María Guileta, que hoxe en día está no Peri de Ourense, pero foi profesor meu universitario, director da miña tesina, foi o que me meteu no mundo de Cuevillas e Xocas tamén. Gustoume moito o seu legado, e como enfocou o tema etnográfico, loitando contra todos os elementos no momento, porque non había ningún interés a nivel local por todo o que el facía, polo tema de descubrir como se facía un carro, de plasmar eso, de que quedara registrado, de escribir todo o que se lle ocurriu en libros de elementos singulares da etnografía. Hoxe en día o legado de Xocas é que ten o nombre de algún colexio, non hai o sea, por exemplo, en Lobeira está a súa casa tradicional, que é moi bonita, é unha casa de pedra espectacular, merecía casi que se lle fixera aí unha homenaxe ou un museo etnográfico que recollese o seu legado, que é inmenso, non? De feito, había aí esa iniciativa, non? Para intentar transformar a súa casa, pero supoño que quedou nada, claro. Sí, iniciativas que levo aire, porque nunca máis se falou deso, vamos. Sí, sí. Tamén, logo tocaremos cuestións de patrimonio, un dos, digamos, dos teus traballos máis importantes, que, por certo, teño por aí atrás, que é a respecto dos fosos ao lobo, non? No noroeste peninsular. Eu quería preguntarche, por unha parte, un pouco, pois, como xordeu a idea, non, de poder facer un traballo tan específico como isto, non? E tamén nese traballo do teu libro, quero dicir, se seguiches para documentarte, utilizaches, pois, a memoria da xente máis bella, non? Se ainda estaba presente na súa memoria, non? Se tiña lendas, historias asociadas, etcétera. A ver, o tema dos foxos do lobo nace casi exclusivamente por o lobo, sabes? Eu fascíname o lobo, pero non bueno, tamén o animal, pero fascíname o lobo popular, non? A cultura do lobo, as lendas, tal. Entonces, fun seguindo, recopilando todo o que podía haber escrito na zona sobre o lobo, entrevistando a moita xente maior en aldeas que se acordaban de como eran as batidas do lobo, como eran as súas cacerías, non? E tamén, gracias a eso, puden ir recopilando para ir enfocando o meu traballo, non? Logo, as saídas á serra, parecíanos espectacular pois descubrir un foxo do lobo, non? A magnitude, por exemplo, aquí hai unha serra que se chaman a Serra de Lamas de Vez, no Saxo, que está facendo aquí fronteira, que é un planalto glaciar enorme, rodeado por 4 foxos do lobo de converxencia, non? Dunha magnitude enorme, con paredes de casi 1 kilómetro. Entón, foi cando a partir de aí puden ir indagando en que como chegou o ser humano a ese punto, non? O tema ao longo de siglos o lobo foise convertindo no principal enemigo do home. Un pouco impulsado tamén pola Iglesia Católica, non? Que o viu como símbolo do mal e do demo. Incluso nas batidas medievales eran os curas os que encabezaban a multitude para perseguir o animal demoníaco. Entón foi como ir descubrindo que durante
800 anos, desde que hai constancia dos primeiros escritos sobre foxos do lobo, Fogium lupalen, que lle chamaban antiguamente no século 7, 8, hasta que apareceron as escopetas, as comunidades rurales vivían exclusivamente para competir co lobo, para durante o ano ter os foxos preparados, listos, armalos, que non caíra ninguna pedra, e logo en primavera, verán, outono, ir realizando as batidas para eliminar ao máximo número de lobos hasta procurar o seu exterminio, que non o conseguiron, pero anduvo aí, non? Entón foi un cúmulo de inquietudes ao redor do lobo. Ademais, eu lera, non sei, pareceume entendelo así, non? Como que os xurés das zonas do noreste peninsular onde hai maior concentración de foxos ao lobo, non? Xurer Llerer, sí. Sí. Entre Galicia e norte de Portugal é a maior concentración de foxos do lobo do mundo, porque é un fenómeno que só hai no noroeste peninsular, non existe. Hai algo parecido na Cordillera Arábiga, pero son as trampas un pouco diferentes, pero no resto do mundo non se coñece nada desto da caza do lobo, neste sentido. A respecto dos foxos, os xurés, non sei se teñen unhas características propias, non? E por outra parte, cal é o seu nivel de conservación na actualidade, digamos, non sei se hai algúns que destaquen por enriba doutros. A ver, as características máis ou menos hai dúas tipoloxías. As de converxencia, que son foxos activos, nos que grandes muros te levan a un buraco que é necesaria unha batida que active o lobo para levar ao buraco, que deses hai algún no xurés, pero hai máis magnitude no llerés restaurados en moi bo estado de conservación polos portugueses. E na nosa zona, os que se restauraron foron os de cabrita, que son outra tipoloxía de foxos, que son circulares, van coroados cunhas capeas, unhas pedras voladizas que saen co interior, e aí engañas o lobo por medio dun cebo vivo que se pon no interior, unha cabritiña. Dices hai dous restaurados que dirixín eu a restauración deles, un é o foxo do lobo de Guende, na Serra do Xurés, que se pode ir desde Guende por un antigo camiño medieval que iba hasta Pitois, un camiño que atravesaba a serra, polo que viña a misar o cura que viña desde o monasterio de Pitois das Llunias a Cela, porque na Cela había o mosteiro de Santa María da Cela, e o abade viña unha vez a semana a misar ao mosteiro da Cela. Que ese camiño, que é un camiño espectacular, empedrado, que atravesa todo o Xurés, pola beira do pico de Fontefría, aí atópase un dos foxos do lobo, que de cabrita, e está nun emplazamento brutal e moi ben restaurado. Bueno, que vou decir, se o restaurei eu. E outro que estamos actuando últimamente, gracias ao Concello de Muiños, que é un concello moi sensible coa posta en valor do patrimonio, pois ese estáse restaurando ao pé da presa dos Alas, e era tamén un foxo de cabrita. E tanto en un como outro contamos con un escultor aquí da zona que se chama Toño Monteiro, que nos recreou unha idea que nos tiñamos de señalizar todo en aceiro corten con siluetas de foxos, siluetas de lobos, e no caso de Guende e no caso dos Alas representounos unha escena do lobo entrando no foxo e cunha cabritiña no medio. Un pouco axuda a interpretar o paisano ou o turista, pois o que se quere plasmar aí. Porque ademais o lobo aí no xurés segue moi presente o animal, quero dicir, con todo isto ao longo dos séculos é un animal que a día de hoxe non na serra segue presente. Sí, tanto a nivel físico como a nivel de mentalidade. Aquí hai varias manadas de lobo operando, tanto no Leboreiro como no xurés. O 90% da poboación sigue considerando que hai que eliminalo. Non ve a posible convivencia con el, o sea, da que ten que convivir porque o lobo é moi listo, o sea, é un tipo que se leva adaptado ás glaciacións, a cambios climáticos, a sobrepoblación humana, a todo. Non o ve así como alguén co que hai que convivir, hai que
Simplemente queren exterminalo e ver se se pode cazar ou eliminar. Claro, Non? supoño que, bueno, non sei aí, pero noutros sitios tamén, aínda que hoxe en día está protegido, non implica que o lobo moitas veces incluso sufra batidas ilegais ou outro Sí, tipo de presións, non? envenenamentos tense dado aquí casos tamén. Claro, sí, Bueno, está sí, aí, sí, sí, está aí. O problema está aí porque, bueno, é un problema que por gandeiros tamén suscita unha certa controversia porque a claro, veces elimina ya algunha res. Sobre claro, todo po gran problema do xurés que eu vexo, que é a caza, sabes, tamén. É un dos claro, graves claro, problemas que ten o xurés. sí, sí, O sí, sí, xurés, nos últimos anos, o único que fai é restriccións, limitacións, sobre todo a montañeiros, a antigos camiños históricos, pechachos para que non poidan subir un montañeiro, cando en todos os parques nacionales se pode. Sin embargo, os cazadores teñen libre albedrío para cazar a cabra montesa e todo eso. Entonces é un serio problema claro. para o turismo. Mesmo asociacións que se dedican ao desenvolvemento turístico non lle dan permiso para acceder a serra porque non sei que poden estragar por un camiño histórico, pero bueno, Sí. é o que hai. De feito, hai en sitios que di, non? Que incluso que este montañismo, sendeirismo responsable incluso sería positivo Moi positivo, o sea, para, para abrir camiños, espanta para, cazadores furtivos, espanta incendiarios, espanta todo tipo de furtivismo que poida haber na serra. claro, e ademais en moitas ocasións ata a circulación, no, de sendeiristas abre camiños que de outro xeito podrían estar pechados, dá un movimento tamén, non, na zona Claro. económico e turístico responsable, Eh, digamos. O sea, que tú imagínate que a Serra do Xurés puidera estar confeccionada como Picos de Europa, con un albergue ao pé de Claro, Fontefría, no que puideras facer noite ou unha nevosa. Eso sería unha claro, riqueza para a comarca, o sea, brutal, claro. vamos, brutal. Sí, sí. Porque, Y bueno, dime, sí, sí, perdona. no, sí, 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 sí. No, digo porque o Xurés non só é montaña de camiñar, é montaña de Claro, disfrutar, porque ten unha biodiversidade brutal, moita fauna, moito paisaxe, moito patrimonio, entón, pois, todo eso para o montañeiro é un valor máis engadido para atraelo, non? claro, Entón é unha totalmente de pena. acuerdo. É Sí, unha sí, sí, pena que só lo confeccionen os xurés con prohibicións, sabes? claro, claro. Mm. E co tema este, antes de pasar ao seguinte punto, co tema do foxo do lobo, un pouco, cando fixeches o teu traballo de documentación, a xente maior lembraba quer decir, da súa utilización ou xa lles chegou mediante lendas, ese contos, historias, etcétera? Aquí no meu entorno ninguén lembraba unha batida nin tal, pero no Llerés puden conseguir varias testemunhas e tamén nos Oscos en Lubián, nesa zona, ainda puden entrevistar a algún señor maior que se acordaba que participara nalgúnha batida sendo neno. Nalgúnha batida, tanto dos foxos de batida, dos de converxencia, como de recoller o lobo nalgún foxo de cabrita. Aparte por exemplo, un que entrevistei en Lubián foi o que me contou que normalmente que le acordábase de pequeno de entrar no foxo de cabrita e estar a cabrita nunha esquina chea de medo e o lobo noutra esquina cheo de medo. Sabes, que Claro. non mataba a cabrita unha vez que se daba conta de que queira nunha trampa. E Sí, logo sí, sí. que non o mataban, que o atábano a un pau, amordazábano, montábano nun burro e paseábano por a aldea a darlle paus e a escupirlle e bueno, a todo tipo Sí, sí, de sí. ultraxes. Deses testemunhas recollín varias. Sí, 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 sí. Ese é un tema moi interesante, ademais, porque en moitos lugares moitas veces chegou mediante contos e historias e tal, claro, casi todas negativas, non? E sempre asociadas a esa imaxe negativa que hai do lobo, pero avanzando un pouquiño, eso, falando, retomando que falábamos antes o patrimonio dos Xurés, ao final, toda esa zona, tanto, xa falo, eso, tanto a parte galega, a parte portuguesa, porque ao final é toda unha unidade, non ten moitísimo patrimonio, eso, romano, as calzadas, os fosos ao lobo, petróglifos, muiños, mámoas, etcétera, non? Pero con todo, por lo menos un pouco a visión que tamén hai, non, dende fora é como que todo iso está moi pouco aproveitado. Sen embargo, vemos que todos os anos destinan
millóns e millóns de euros, pois sempre para o Camiño de Santiago principalmente, non? Entón, claro, eu non Ou sei para Ribeira Sacra. ou para Ribeira Sacra, claro. Non sei se, claro, aí habería posibilidades de revertir todo iso, non? É que se ti pensas que todo ese patrimonio que ten esa zona podería dinamizar dun xeito positivo a localidade. Xa non digo a nivel social, tamén económico. Pois mira, vouche empezar por partes. Vouche empezar pola Serra do Leboreiro, que forma parte do Parque Natural Baixa Limia do Xurrés e Serra do Leboreiro. A Serra do Leboreiro ten a maior concentración de mamuas de Europa. O sea, é unha auténtica barbaridade. Ahora sí, tamén é a máis abandonada. Non hai un plan de protección, o sea, hai mamuas plantadas con piñeiros, hai mamuas arrasadas con bulldozers, hai mamuas aradas, é un desastre. Non piden permiso, aparte de que hai unha lei de patrimonio, non se pide permiso para actuar en moitos casos. Entonces o abandono é brutal, porque aí está a capela a mámoa que está restaurada en Portugal, xusto ao pé da Mota Grande, que é das máis grandes de Galicia. Bueno, é pena, porque podría dar de sí a rutas, a recuperar ese patrimonio todo, non só ser pasto do lume cada X anos a Serra do Leboreiro, que é o que está sendo, non? Despois, se seguimos o que é o Xurés e o Llerés, os dous parques, pero, bueno, voume centrar no noso, ten moitísimo patrimonio, ten castros, ten castelos medievais, ten mamuas, como falábamos antes, ten todo tipo de etnografía, pero, sobre todo, ten ese eixo que comunica todo eso, que é a Vía Nova, non? Que é unha calzada romana feita en época alto imperial, o sea, que foi concebida para ser eterna, e aí está, cos seus pontes, co seu trazado, brutal, a media ladeira, sempre moi ben conservada nalgúns tramos, pero non hai un interese especial en poñela en valor, en tela limpia, hai anos que nin se limpa, como moitas rutas do Xurés que non limpan, señalizan e logo non as limpan, nin repoñen señais. Entonces, pois, eu vexo como ese eixo de comunicación que pode ser a Vía Nova, que podía unir todo ese patrimonio desde a Portela do Omen, cos miliarios, con Aquis o Llerésibus, co campamento romano, con a iglesia de Santa Comba, non está potenciado suficientemente como para que un turista poida camiñala, sabes? Non. Faltalle algo de axuda institucional, faltalle algo tamén de axuda privada, non? De que os propios habitantes da comarca o vexan como un recurso. Ahora, máis ou menos por ese eixo transcurre o Camiño de San Rosendo, non sei se tes oído falar dil, que é un camiño que se está propoñendo para ser declarado xacobeo, que vai todo por non pisa asfalto para nada, pontes medievais, fervenzas, quero dicir, é dunha magnitude para o turista brutal. Non se lle dá suficiente empuxe como para revitalizar todo eso e que repercuta na economía da comarca. Aí temos un exemplo que é o de Aquis Querquenis, non? Que ao final hai boa parte do ano que está solagado polo encoro, o sea, depende un pouco da situación do encoro. Aquis Querquenis xa clama o ceo e as termas, o sea, temos ali unhas termas que pasan todo o ano cubertas de auga, e ainda é máis sangrante da iglesia de Santa Comba, o sea, un monumento nacional, e hai que andar buscando a chave para visitala, o sea, a señora que a enseña é magnífica, é unha señora excelente, pero se está botando as patatas, ten que parar de botar as patacas para che vir enseñar a un monumento nacional, non? Que é a iglesia visigótica máis importante da península, en teoría. Pois, hasta ese extremo chegamos na comarca. Dese che iba a preguntar eu, porque eu lembro de ir a xa, pois non sei, igual 14 anos, 15 anos, si que viñera unha señora a abrirnos ali coa chave, e estaba por dentro todo un pouco, bueno, había caldeiros e cousas así.
Pois sigue no mismo réxime de explotación. Sí, Sigue non? a señora, sigue tendo humedade, porque non lla han quitado, a ver ahora parece que están actuando no entorno, que queren facer ali un albergue e tal, pero bueno, a ver o que sale de aí. Sí, Ojalá salga algo bo. e logo está tamén o patrimonio que hai, que eso, claro, agora xa é moi complicado, non? Pero incluso o patrimonio que hai no propio, se non me equivoco, no propio encoro de Salas, non? Que ali quero dicir asolagado polo encoro. Bueno, Salas é outra historia, porque en Salas se actuou sobre o Neolítico, Sí, sobre os dólmenes, se sí, recuperaron, se puxeron en valor, e polo menos, sabes, se pode ver unha visión do que era. Eso sí, do que era, debaixo do encoro hai varios túmulos que están claro, aí debaixo da auga, claro. estragando. Comentan por aquí no chat que o problema do Xurés empeza pola nosa falta de autoestima como comarca e termina co desleixo das administracións propias e foráneas. Bueno, falta de autoestima, eu teño autoestima, quero dicir, haberá xente que non a teña, de feito sí, porque houve moita xente que marchou daqui, tendo recursos, marchouse vivir a Ourense, non ve isto como un futuro, pero os que estamos aquí temos que loitar por revertir esa situación. Traballar e concienciar a xente e encamiñar os nosos proxectos a facer do Xurés un paraíso natural e cultural que xo é, non? Claro. Sí. E con todo aí tamén, falamos así desta parte negativa, non? Pero tamén, quero dicir, comezando por ti, non? Ou por outros pequenos proxectos, hai xente, non? Iniciando proxectos para dinamizar a zona e para poñela en valor. Sí, hai proxectos privados, algúns, que ora xente que se mete co tema do turismo, emprendedores, xente logo tamén interesada pola cultura que colabora, bueno, pouco a pouco hai que facer todo o posible do asociacionismo para, xa que a nivel institucional Claro. durante 40 anos nos maltrataron física e psicolóxicamente todo o que quixeron, pois sobre todo no que é o tema parque, porque o desgoberno e a falta de dinamismo das institucións que gobernaron o parque foi brutal. O sea, tú como podes concibir que un parque natural que ten 20.000 hectáreas charda en 20 anos que ten o parque, ou 20 e pico, charda 2 veces enteiro. O sea, Claro. ardeu, empezou no 98 en Santa Eufemia, ardeu toda a vertiente do Santa Eufemia hasta Nevosa, Pión de Paredes, tal. Despois, o ano seguinte ardeu o que é o macizo central, Fontefría, Gralleiras, Nevosa, tal, o Leboreiro, o Quinxo, pum. Pasaron anos e no 2017 empezou outra vez o tema e volveron a arder todo, o sea, non avanzamos. Non houve unha xestión, non houve un plan de defensa contra os incendios, axeitar as pistas para que puideran acceder os todoterrenos e os equipos de extinción, nada, o sea, temos unha serra aí abandonada e coa prohibición de acceder a ela. É porque a temos agora. De feito, nun destes últimos grandes incendios, lembro que, de ler, sobre todo por internet, houbera unha asociación a respecto da cuestión dos lumes, non? Que decía que claro, que igual non debería de ter a este ritmo ese título de parque natural porque os seus xestores non o estaban tratando como un parque natural. Pero sabes o que pasa? Que o Xurés é tan agradecido que enseguida recupera. E de repente é unha explosión de verdor e de biodiversidade inmensa outra vez, sabes? Claro. Como ten tanta riqueza xeolóxica tamén, sabes? Combinado coa natureza, pois, porque logo hai certas zonas que vaguadas de ríos, zonas nas que non dá entrada o lume, que se van salvando, entendes? Que será a gran riqueza. Porque eu penso que a maior riqueza do Xurés, bueno, aparte da natureza patrimonial, pero o gran tesouro é a auga. O sea, tú sabes o que é no mes de agosto ir camiñando pola serra e poder beber nunha fonte. Hai aldeas con 3 ou 4 fontes, camiños, todos con fontes naturales, ríos con pozas espectaculares para bañarse, para mergullar, rodeado de paisaxe. Eso
hai moi poucos lugares de Europa nos que poidas facelo, moi poucas serras. Sí. Entón, é un ben a ter en conta, e por eso, home, o de parque natural é que debería ser parque nacional, non como portugués, Claro. non natural. Claro. De feito, vos notades unha diferencia en cuanto á xestión e mantemento da parte galega a parte portuguesa? Sí, moitísima. Millor xestión a portuguesa. Sí, sí. Mellor xestión onde vallas. Estuve hai pouco en Doñana e flipei ca xestión, sabes? Claro, claro. Bueno, salvando que me perdonen, pero teñen ali unhos paxaros e 4 lagunas, sabes? O resto Sí. é un secarral todo. Pero ten unha xestión e un dinamismo turístico que yo dera o Xurés, sabes? Sí, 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 sí. Sí, e ademais aí hai outra ameaza máis que levades mobilizándoos na zona, non? Dende hai uns anos xa, que é a cuestión esta dos macroeólicos. Eu penso que ese é outro, bueno, que ahora mismo non é unha amenaza, que é unha das grandes xoias do Xurés, un espazo libre de eólicos, de contaminación industrial de granxas, o sea, aquí non hai. Bueno, afectanos algo a da limia, porque ven polo limia todo as conchas, pero non hai en sí, do que é o Vieiro e a fronteira do Castelo de Celme, que é onde rompe a limia, a chaira, coa depresión do limia, para baixo, pois estamos libres deso todo. E eólicos non hai constancia de que se poida montar ahora ningún parque eólico no Leboreiro, no Quinxo, nin ninguna zona do Xurés. Si nos pode afectar visualmente algún que queira montar no alrededor, como que querían montar na Serra da Loba, na Serra Loba aí en Mons Blancos, ou que querían montar no Alto do Vieiro, que yo tumbou o medio ambiente porque incumplía todas as normas habidas e por haber. Bueno, hai que estar un pouco ollo a visor con eses depredadores que queren colonizar a paisaxe a calquer precio, pero ahora mismo estamos, creo que, libres de impacto eólico no Xurés, Llerés. Hai unha cuestión que non citei antes, que tamén vemos que pouco a pouco, gracias tamén ao moito asociacionismo, non? Que vai collendo visibilidade, tamén é a cuestión dos entroidos, non? Quero dicir que tamén é un elemento cultural que está de algún xeito a dinamizar a zona, non? Tamén, bueno, perdona, pero con respecto ao asociacionismo, gracias á plataforma Stop Eólicos Xurés Celanova, que está Érica aí traballando moito, gracias a eso tamén se frenou un pouco ese impacto, non? E aí está esa labor do asociacionismo que falábamos antes, non? Sí, sí, sí. No tema do entroido, home, hai moita xente que a nivel de iniciativa asociacionista leva loitando por recuperar entroidos orfollateiros en Lobios, aí con Marta de Grou a tope, en Bande, aquí Maica e Eloi andan para recuperar o Lusfeo, que era unha tradición moi chula de subir ás aldeas con farrapos e o carro tirado pola xente. Bueno, vaise fendo, pero non estamos ao nivel do triángulo máxico, estamos moi lonxe de Viana, Manzanera, de esas zonas, pero bueno, pouquiño a pouco pode ser algo alternativo e bonito, mantendo a tradición. Sí, sí, sí. Continuando co patrimonio, non? Eu, polo menos, da zona, un dos concellos que vexo así como máis tapado, non? Ou que menos coñecemento ten por parte da xente de fora é o concello de Lobeira, non? Pero, sen embargo, ten moitísimo patrimonio que ofrecer. Non sei se nos podes pois explicar un poquinho as posibilidades que ten o patrimonio que hai ali. Pois mira, Lobeira é un concello pequeniño, bueno, grande, en magnitude como os outros, pero en poboación e núcleo é pequeno, pero en magnitude patrimonial é igual que os outros, non? Porque aí empezou a traballar Coevillas e Xocas, e aí teñen o que é a ermita do Viso, que é preciosa, non? Que sí que se actuou algo nela, e fixo salir un mirador, e está bastante ben. Pero aí toda esa serra das Motas ten mámoas que podría recuperar. Logo ten a serra do Leboreiro, que ten moito patrimonio a nivel neolítico tamén. Logo ten algún castro, pero bueno, todo é un pouco
a idea que teñas, non? Yo entusiasmo. Claro. Aí, por exemplo, entre Bande e Lobeira está o castro de Santa Cristina de Montelongo, da Croa, que é un castro moi chulo, que ten unhas vistas espectaculares de toda a serra. Foi excavado nos anos 80, pero aí quedou aí abandonado. Ahora fai 3 ou 4 anos, un poquinho antes da pandemia, o Concello de Lobeira limpiou o acceso, pudemos subir e ver a excavación preciosa, pero quedou aí, o sea, non se lle deu máis empuxe. Dice, bueno, pois vamos seguir e vamos abrir un pouco máis ou señalizar, potenciar esta ruta. Non sei, podía o Concello de Lobeira perfectamente pedir xestionar a Casa de Xócar Lourenzo como un centro de interpretación da etnografía, do seu patrimonio, e desde aí facer un centro de recepción de visitantes e movelos por toda a serra, porque ten moitísimo que ofrecer Lobeira. Logo ten tamén moita riqueza natural, bueno, non sei, está moi parada. Lobeira é o concello que vexo máis paradiño de todos estes. Sí, un pouco a perspectiva que vexo tamén así dende fora como a nivel patrimonial un dos concellos máis parados e tamén, pero tamén incluso, por exemplo, no tema do Entroido, non? Que tamén se falaba de que aí había a figura esta e tal, pero está como, é un pouco como, eu vexo un pouco máis a marxe dos outros, non? Sí, vai a remolque, vai un pouco a remolque e bueno, ten que espabilar porque senón, cando tal, non ten recursos ningunos que ofrecer, non? Claro, claro. E ademais, digamos que a zona vive un declive demográfico xa dende hai anos, non? Supoño que, claro, Lobeira aínda máis acentuado, pero non sei se pensas que pode haber solucións para frear esa sangría. A ver, para recuperar, por exemplo, nos anos 80 había 20 e pico mil personas na comarca. Hoxe hai 6.000 censadas, logo que vivan, xa o mellor son 5. Claro. Para recuperar ese nivel é inviable. Ahora a caída frenou un pouquiño nos últimos 2 anos porque veu algo de xente de fora. Constato que veu xente de Madrid, de outros países incluso, compraron por aquí algunha casa e penso que en poucos anos, ou mellor en menos de un lustro, o Xurés vai adquirir outra magnitude, sabes? Porque está sonando moito xa a nivel internacional, en cuanto que nos convenzamos, que ofrezcamos recursos e que creamos nesto, isto pode ser un auténtico boom de turístico, no que a xente poida vivir deso e dedicar a parte da súa vida a dinamizar a comarca, a conservar o patrimonio e a poder vivir do patrimonio e da natureza. Está aí. Penso que lle falta, como non sei, un pouquiño de axuda e que pasen 2 ou 3 anos para que se vexa. E logo tamén, cambiando de tema, non, outra cuestión que a mí me parece importante, non, é que aí na Baixa Limia, non, tamén golpeou moi forte a represión franquista, non? Houbo consecuencias moi duras tamén despois da Guerra Civil. Non sei se un pouco, pois, se existen traballos que recollan todo isto, non? Un poquinho, pois, eso, que papel tiña a Raia tamén. A ver, eso hai traballos. Non é que fora que pegara un pouco a represión, é que foi brutal. O sea, aquí había un grupo falanxista en Bande que eran sanguinarios, eran psicópatas que actuaron indiscriminadamente contra a población de Bande, de Lobios, de Entrimo, de Muiños. O sea, ainda hoxe nos contan vellos que cando sentían o camión de Bande, que escapaban todos po monte porque se non collían ao que estaba, collían a outro para lle dar palizas para leválo a Bande, sabes? En ese aspecto, aquí na comarca hai un antes e un despois do desembarco de Carlos Morais na comarca. Carlos Morais é un historiador que vive en Santiago, pero é de Muiños e ten aquí casa. Fai uns anos, pois, xuntounos a uns cuantos e creou a asociación, unha comisión pola recuperación da memoria histórica. Grazas a eso, pois, recuperáronse da súa man, coa súa dirección, a memoria histórica en Lobeira, en
en Entrimo e en Muiños, non? Todo o que é a represión, e sacáronse unhos libros que están á venta da represión franquista neses concellos. E agora falta Bande e Lobios, que son os que quedan a posteriori. E sempre se vai facendo cada ano un monumento, unha homenaxe ás víctimas, con uns monolitos que se colocan nos lugares da infamia, e algún andaina ou roteiro que recorde os camiños por onde escapaba a xente, non? Sobre todo cara ao Leboreiro, cara a Castro Leboreiro, cara a Turei, onde os portugueses acollían os galegos que escapaban. E vaise dinamizando así pouco a pouco co traballo da xente local. Agora temos aí unha pexa enorme que é un busto en Bande do fundador da Falanxe, que non sei que pinta aí, un tipo que non era nin de Bande, o sea, viña aquí de vez en cuando, pero tiña antecedentes de Bande ou familia, estuvo ligado a Bande en algún tempo, montouse lle un busto donde lle viñan cantar o Carol Sol hai uns anos en autobús desde Madrid. Esa loita temos que lograr quitar de aí ese adefesio. Aí non hai vontade, supoño, dos gobernos da zona para retiralo, para cumplir a lei de memoria histórica, non? Ningunha, cero. Eu, de feito, no tema esta represión franquista nesa zona sí que escoitaba, cando contaban en casa, que sobre todo escapaban, non sei se só da zona de Lobeira, pero tamén do arredor, cara aos montes ou Leboreiro, non? Supoño que era a zona principal onde fuxían para ali. Sí, aí é onde máis fuxiron, porque o Leboreiro dá cobertura a Bande, Lobeira, Entrimo, Lobios, e é unha serra moi plana que podes abordar facilmente, e por aí hacia Castro Leboreiro e Melgazo foi por onde máis xente puido escapar e salvar a súa vida. Porque eu tamén teño lido, non, de que eso fora moi salvaxe a represión franquista nesa zona, e supoño que todo iso tamén, quero dicir, marcou na memoria que chegou casa ata os nosos días, non, da xente máis maior, non, quero dicir, que se lembran perfectamente. Marcou moito porque moita xente maior non quere nin falar deso, sabes? Claro. Xente que perdeu algún ser querido, que perdeu miña avoa perdeu o seu irmão, que o mataron no Forriolo porque era republicano, viña a acabar a guerra xa, el estuvera en Barcelona, viña de volta, o cura de aquí de Negueiroa informou que viña na diligencia, en Celanova esperaron e non apareceu nunca o seu cadáver, e miña avoa chorou toda a vida polo seu irmão, pero nunca indagou, nin profundizou no tema, non quería oír falar nin dos curas, nin dos franquistas, nin de nada que lle recordara o franquismo. Ademais, supoño que tiveron que ata que faleceran tiveron que convivir tamén en moitas ocasións cos seus verdugos, non? Sí, claro, os verdugos eran daqui, eran conocidos por todos, algún ainda morreu hai pouco, o sea que convivir e calar, non... Claro, sí, é unha cuestión, aparte esa zona... É unha cuestión mental, psicolóxica, moi de impacto brutal, non había acceso aos medios, a información, todo era medo, todo era que che mataran ao pai ou ao fillo, entón era obedecer e ser sumiso, non había outra. Sí. Xa entrando no final, non, algo que te quería preguntar tamén un pouco, ti se non me equivoco, des un libro sobre historia de Galicia, entón un pouquiño, pois, pregunto isto, non, porque era unha pregunta que me deixaban por privado no Instagram, se é un libro que está á venda, onde se pode conseguir e un pouco que tratas nel, non? Pois mira, a historia de Galicia naceu así como unha idea divulgativa, que a editorial Cumio, foi para facer unha historia de Galicia, pero accesible a todos os públicos, sabes? Na que se vai vendo a evolución do país desde o Big Bang, prácticamente, hasta a actualidade. Aborda todos os temas, todo o proceso histórico, desde eso, pasando pola cultura dos castros, o neolítico, a idade dos metais, a idade media, o reino de Galicia, aborda todos eses temas. Bueno, penso que gustou bastante e vendeuse todo o que se produciu. O sea,
entendo, non, que non está a venda a día de hoxe. Non está porque Cumio despois foi a quiebra ou despois Claro, desapareceu. Fixeran 2000 ejemplares ou non me lembro ahora e vendéronse todos. E agora é certo que ainda me chamaron hai pouco para retomar, porque agora Cumio volve a funcionar, creo, para retomar o tema, pero bueno, hai que actualizar, porque agora xa pasaron cousas a nivel contemporáneo e a nivel prehistórico. Fixéronse novos descubrimentos e a novas historias que non é que cambien a historia do país así a grosso modo, pero hai pequenas cousiñas e pequenas parcelas que si varían un pouco. Claro. Mira, deixaban por aquí un par de preguntas tamén da xente que non ten Twitch. Unha delas é si se percibe na zona ou ou si se ve como unha posibilidade tamén de, digamos, de valor da zona é a cuestión da cabra montés, das que hai aí no surés, non? Que din por aquí que, bueno, que foi reintroducida, digamos, si tamén ten un valor na zona. Bueno, valor ten para algúns que van cazala e cobran por o trofeo, quero dicir, a cabra montés ahora mesmo introduciuse no xurés e vai moi ben, o sea, reproduciuse moi ben, e hai grandes manadas delas, pero o valor, penso que ten valor natural, porque o lobo debes alimentar dela tamén, pero hoxe en día sácanselle moitos cuartos que a caza dos machos cabríos estes na zona de Lobios e por aí. Non están protegidos? Pregunto, porque non... Se poden cazar marcando co guía do parque, marcache o que tes que cazar, están aí as asociacións de cazadores tamén, e se pode cazar no xurés os machos cabríos. Non sei o número deles, porque se me escapa o número determinado deles, pero sí que se caza. Outra pregunta que deixan é se tes, bueno, xa hai coñecemento, non, da presencia dos franceses na zona, na guerra contra os franceses, porque din por aquí que tiñan entendido que a zona do surés que foi unha das poucas que non entraron. Bueno, en Maur de Salas acribillaron a todo o pueblo. O sea, nas Maur de Salas acuchillaron a todo. Sí que, sí, por aí polo Couto Mixto, pola zona do Salas, sí que hai constancia de que entraran as tropas de Napoleón, sí. Déixame pensar. Bueno, logo na zona do Llerés, no retroceso que tuveron as tropas francesas cara a Galicia, aí na Ponte da Misarela, non sei se che sona, que é unha ponte mítica que hai aí no outro lado da serra, aí acribillaron aos franceses, pero a saco, o sea, embotelláronos aí na Ponte da Misarela e marcharon os cadáveres polo río abaixo, e durante meses flotaron cadáveres no río, e aí fixeron unha auténtica masacre, sí. E logo tamén preguntan se non hai posibilidade, non, de que de regular o encoro de algún xeito para que o campamento romano poida estar visible todo o ano, se hai posibilidade de facer iso ou non. Esa foi a miña loita durante anos, porque o encoro das Conchas caducaba a concesión no 2012 ou por aí. O sea, caducaban os non sei se 60 anos de explotación que lle concederan. Apareceu renovada automáticamente en Madrid, no ano 2012-13, apareceu renovada automáticamente e nin se enteraron aquí os alcaldes, porque eu daquela era concelleiro do BNG no Concello de Bande, e preguntei, o alcalde daquela non me soupo decir que non se enterara do tema. Cando era o momento para decir, bueno, vale, hai que hai un encoro, xa produciu durante 60 anos, queredes seguir aquí? Sí, vale, pois entón vamos regular o tema, vamos baixarlle 1 metro de cota, e vamos repartir algo os beneficios, que quede algo na población local, que se recupera o patrimonio de alrededor, etcétera, etcétera. O normal nun país onde hai xente con dous dedos de frente. Pero aquí non, aquí apareceu así por obra de gracia do Espírito Santo, renovada a concesión,
e agora temos 9 meses ao ano as termas e o campamento romano coberto. Claro, claro. E que ademais aquela zona é unha barbaridade, porque tes en moi pouco espazo a igrexa de Santa Comba, quer decir, o campamento romano e as termas, ou seja, aquelo ten un valor patrimonial impresionante. Claro, sí, e tes logo o Castro da Croa, quer dicir, tú podes conectar casi a evolución histórica de Galicia, Carmamos da Gándara en tal, o Castro da Croa, o campamento romano, Santa Comba, é un potencial cultural impresionante, de primeira magnitude mundial, bueno, pódese, pero sempre estamos aí supeditados a que o encoro non suba para que deixe ver o campamento. Claro, e as termas é unha riqueza moi potente, as termas que xa foron aproveitadas ali polos romanos e tal, por aí pasaba a Vía Nova, de feito, eso podía ser un gran recurso para a comarca, leva moitos anos así, agora hai un plan aí do Concello para facer un balneario exterior, pero bueno, a ver no que queda e cando. Claro, e logo que ao final eso tamén asoláganse polo encoro, se ven, claro, ademais unha temporada de moita chuvia que logo asolágase completamente. Claro, bueno, se o sacan para fora como queren e tal, pois eso quedaría libre, pero o que ali o núcleo, sí que está... E ten que estar mellor regulado, porque ahora mesmo, ahora baixa o encoro e eso convírtese nun foco de autocaravanas, de xente, de tendedeiros, de fogueiras, de música en bafles, quer dicir, non, en ningún sitio de Europa che permite nun entorno natural ese tipo de desbaraxuste, non? Tú vaste a un lago... Tú vaste a un lago dos Alpes e montas ese tinglado todo e dormes xa na Chirona esa noite. Claro, sí. E para rematar tamén, eu quería facerche dúas preguntas. A primeira é un pouco se estás metido en algún traballo a nivel de recuperación patrimonial actualmente na túa zona. Bueno, sí, moitos, quer dicir, estou metido no tema da recuperación do Camiño de San Rosendo, estou metido no tema a nivel asociación, sabes? E a nivel profesional teño participado últimamente na excavación dunha mámoa nos Salas e a recuperación do Foxo do Lobo. Tamén participei na recuperación do Foxo do Lobo de aquí do Monte Grande, de Bande, que ainda que non é xurés, tamén ten moito patrimonio cultural e natural, con foxos, mámoas, petroglifos, e aí andamos nese tema. Tamén teño participado na recuperación da Manxio de Aquis Olleresibus, que está ali ao pé da Vía Nova en Río Caldo. Bueno, logo pequenas cousiñas, pequenos proxectos para recuperar elementos singulares ou ali e na zona o que é o patrimonio, supoño que como moitísimos outros lugares de Galiza, non estará tamén ligado a moitas veces a lendas, crenzas e todo iso, non? Pregunto porque eu, por exemplo, sí que tamén escoitara na casa que é como unha especie de historia, non? Que decían que dende Lobeira había ali un castro da que unha vez meteron un can e fora dar abaixo de todo. Bueno, eu supoño que eso ten que ver, esa crenza hai en moitísimos outros castros, non? De que había un túnel e todo iso. Sí, bueno, lendas hai moitísimas, todas relacionadas cos mouros e as mouras, non? Eses seres mitolóxicos galaicos que levaba, por exemplo, na Pía da Moura en Entrimo, un penedo enorme, un bolo, pois subiu nunha moura na cabeza mientras iba fiando un jersey. Ou entre o Castro de Vilela e o Castro da Croa hai máis ouro que a terra, sabes? Claro. Todo típico de lendas, ou mouras de cabelo longo, loiro encantado, que che daban 2 monediñas, pero logo non podías decir nada de tesoro se non rompías o encantamento. Hai a trave de ouro e a trave de alquitrán. De feito, aquí no Castro de Barxés, o Castelo, hai un penedo enorme na Croa. Nos anos 50 romperon con dinamita que trouxeron en Portugal porque decían que había un becerro de ouro enterrado. Abriron o penedo, vas ali ahora, ves unha racha enorme e o penedo partido a mitad, non? Bueno, había esas crenzas, tamén estaban guiados moito polo Ciprianillo, este libriño que tiña todo
Sí. Este libriño que te guiaba a tesouros escondidos e tal. Bueno, gracias que non había daquelas bulldozers retroexcavadoras, se non uxeron, non había unha mámoa en pé nin un castro, vamos, estaría todo reventado. Sí. E xa para rematar a última pregunta, e así tamén para rematar con algo positivo, non é? Pois para unha persoa que nos estea a ver que non coñeza, non estivera nunca por esa zona polo surés, pois que lle recomendarías visitar? Digamos, que lle proporías pois coñecer na zona? Bueno, pois propoñeríalle facer mínimo 3 rutas. Unha que é a de Guende a Pitois, que vai polo Foxo do Lobo de Guende. Recomendaríalle coñecer o Val dos Alas tamén, porque ten un patrimonio brutal, tanto de paisajismo como de elementos culturales, co Armamas e o Foxo do Lobo. E logo recomendaríalle tamén facer algún tramo do camiño de San Rosendo entre Bande e Lobeira, que é precioso aí o camiño, e vas vendo Aquis, vas vendo, podete levar a Santa Comba, a Quisquerquernis, podes hacer esos espacios. Logo, para min, o sitio con maior encanto, que lle teño un especial cariño, é o Castro dos Castelos, en Entrimo e a Pía da Moura, que é un paraxe natural de gran belleza, con bolos, con un castro ali metido entre os bolos, un castelo medieval cunha pía impresionante. Por último, recomendaríalle facer en Lobios o camiño da Vía Nova, desde a Portela do Omen hasta Aquis Ollerésivos, porque tes acceso ás maiores fervenzas do Xurés, as máis bonitas, que é a Corga da Fecha, o río Caldo, o río Vilameá, ríos cunhas pozas, cunhas olas espectaculares nas que te podes mergullar e refrescar no verán. E ademais, dentro do que eu considero que debería ser o eixo que dinamiza a comarca e que leva o nombre da candidatura a ser Patrimonio da Humanidade, que a Vía Nova é todo o seu legado cultural, non? Que pola súa conservación e por todo o legado ao redor que atesoura, non? Coa maior número de xacementos asociados a unha vía romana de Europa. Efectivamente, sí, que a verdade que é unha zona cun patrimonio material e inmaterial impresionante. Din por aquí tamén que hai moitas fervenzas fermosísimas, hai patrimonio de todo tipo. Bueno, non sei se xa a zona aquela alta de Olelas e todo por aí, ainda é Xurés, sí. Olelas, bueno, forma parte non? Peneda, Leboreiro, pero tes a ruta do Mallón, que vai de Olelas a Cascada do Mallón, que eso xe é dunha dimensión cósmica. O sea, eso é un puto espectáculo ver esas fervenzas. Sí, eu fixen esa ruta, é verdad que é un sitio impresionante, ademais para chegar ata o inicio da ruta non, pero a parte de arriba por Olela sempre custodiado, non, por ali polas Cachenas, que é outro patrimonio que tamén ten a zona, non? Tamén. E nada, pola miña parte, nada máis, novamente, pois, agradecerte que estiveras hoxe nestas conversas sobre Orgullo Galego, porque un pouco aí a idea que buscaba, pois era, pois, que dende a zona puidéramos coñecer directamente, levando unha persoa, pois, implicada como a ti na conservación do patrimonio, pois, puidéramos coñecer todo o que hai, todo o que ofrece, e nada, novamente, darche as grazas. Bueno, pois gracias a vos e orgullosos de que exista unha páxina que sea Orgullo Galego e que eu sigo tamén e que sigades moitos anos con este tipo de dinamización e recuperación de todas as posibles cousas que poidan afectar ao noso país. Pois nada, novamente, graciñas, dan as grazas por aí polo chat tamén, deixoche marchar, eu vou a despedir a conversa nun minutiño e nada, seguimos en contacto. Graciñas. Vale, pois obrigado. Boa noite. Obrigado, chao.